Señora presidenta, señoras e señores diputados, señor conselleiro, o Grupo Parlamentar do BNG vai anunciar xa agora na entrada o seu voto afirmativo sobre a PNL que se nos acaba de presentar por dúas razóns. Primeiro, porque está de acordo no fondo da cuestión, e segundo, porque o propio Grupo Parlamentar do BNG en varias ocasións xa ten presentado no Parlamento iniciativas no mesmo sentido. Sempre o BNG defendeu un sistema educativo para Galiza baseado nun ensino público, democrático, galego, laico e de calidade. Por iso o BNG sempre defendeu tamén uns orzamentos suficientes para garantizar este servicio público do ensino baixo os parámetros enumerados. Modelo educativo, repito, público, democrático, galego, laico e de calidade. Pola mesma razón, o BNG sempre criticou o deterioro do ensino público por parte do Partido Popular, que, dende o ano 2009, non fai máis que recortar os investimentos da educación pública, mentras mantén os investimentos para fomentar o que o BNG entende como negocio do ensino privado. Incluso entramos do ensino que non é obrigatorio. Incluso nos concertos declarados como ilegais. Compre lembrar que o BNG votou en contra dos orzamentos da Consellería de Educación para o exercicio por unha razón de peso fundamental, unha razón clara e rotunda, porque co retallamento sofrido nesta Consellería, o BNG entende que só camiñamos de cara a máis recesión económica, máis paro, menos educación pública, menos cultura e menos ordenación universitaria. No debate dos orzamentos, o BNG fixo fincapé en que, mentras no ensino público, que ten necesidades orzamentarias urxentes para garantir a atención á cidadanía, o PP seguía a invertir centos de millóns de euros na promoción do ensino privado. Non vou a repetir o que dixo o ponente anterior, pero si vou a explicar que para o BNG resulta totalmente incomprensible e inaceptable que a Consellería de Educación subvencione o 100% con diñeiro público centros que incumplen flagrantemente a legislación, imposibilitando un ensino coeducativo cuyo obxectivo é recollido en todas as etapas pola legislación vixente. Tamén resulta incomprensible para o BNG subvencionar o ensino non obrigatorio. O BNG tampouco aproba ou subvencionar o ensino concertado naquelas zonas educativas que o ensino público dispón de prazas libres, porque é proba evidente de que o interés non é a educación, senón que o interés é o negocio. O BNG está, por suposto, pola defensa da educación pública. Entende, en todo caso, que se hai que retallar nos concertos educativos en centros que segregan o alumno en función de xénero. Nos concertos educativos, entramos do ensino non obrigatorio e, como dixen, no concerto, en centros concertados, onde nesa zona o ensino público ten prazas para ofertar. A acción do BNG foi encamiñada a aumentar as partidas. Vaya rematando, por favor. Vou rematando xa. Por entender que o servicio fundamental é a formación e a cualificación. Solo decir que apuntamos unhas enmendas de engádega á proposta á PNL no sentido, como dixen antes, suspender definitivamente os concertos educativos cos centros concertados que segregan o alumnado en función de xénero,
Unha segunda, reclamar a devolución das subvencións concedidas aos centros que segregan o alumnado por xénero. E unha última, que a reducción dos concertos se comece suprimindo os concertos referidos a centros con estudos non obrigatorios e suprimindo os concertos nas zonas educativas onde existen plazas libres. Nada máis. Moitas grazas, señor Pende.